Hola señores, muy buenas tardes. Un espectacular incendio destruyó por completo a fábrica de conservas Dardo na localidad de Pontevedresa de Vilanova da Arousa. O incendio declarouse a primeiras horas da mañá por causas que aínda se descoñecen. Inmediatamente procedeuse o desaloxo das traballadoras da fábrica e tamén se evacuaron as vivendas próximas ante o perigo de que as lapas se estendesen. A pesar da espectacularidade do lume, non hai que lamentar víctimas. As lapas propagáronse con moita rapidez polas instalacións da conserveira envolta nun unha inmensa fumareira negra. Ata o lugar do sinistro trasladáronse efectivos dos corpos de bombeiros da comarca do Salnés e ademais na extinción do lume colaboraron efectivos da Garda Civil, Policía Local e Protección Civil. Nun momento trasladámonos ata Vilanova para coñecer en directo máis datos. Antes imos falar do tempo, ou mellor dito, do temporal de neve e frío que está a afectar a boa parte do norte peninsular. En Galicia e Lugo a provincia máis afectada pola neve que caeu por riba dos 800 metros. Polo de agora non hai poboacións silladas, pero sí é necesario o uso de cadeas en algúns treitos de estradas e os responsables de tráfico recomendan especial precaución á hora de circular por zonas de montaña. Estas son algunas de estas novas que os ofreceremos en este informativo. Otras avanzamos y las ahora en titulares. Celébrase en Vigo o Congreso de Seguridad e Higiene no Traballo. Xesús Palmou anuncia que a Xunta intensificará no próximo ano as inspeccións de traballo coa finalidade de previr a sinistralidade laboral. A partir de decembro, as autoridades sanitarias porán en marcha unha campaña de vacinación contra a meningite meningocócica de tipo C, da que se deron varios casos en Galicia. Dúas persoas morreron esta mañá nun accidente de tráfico ocorrido na Estrada Nacional 540, á altura da localidade luguesa da Pontenova. Na fin de semana morreron outras 4 persoas en accidentes de circulación. Os mineiros de León volveron cortar o tráfico nas estradas e anuncian un endurecemento das movilizacións se o goberno non atende as súas peticións. Nas últimas horas, 100.000 refugiados cruzaron a fronteira do Zaire cara a Ruanda, o que fai que se estea volvendo a estudiar a intervención dunha forza multinacional, xa que os campos de refugiados están quedando baleiros. Como lles dicía, hai un momento un espectacular incendio destruía esta mañá totalmente unha fábrica de conservas na localidade de Pontevedresa de Vilanova da Arousa, onde se chegaron a vivir momentos de gran tensión ante o temor de que o lume se propagara ás vivendas próximas. Ao parecer, agora a situación xa está controlada. De todos os xeitos, imos coñecer novos datos conectando en directo con Vilanova. Alí está o noso compañeiro Ovidio González. Moi boas tardes. Hola Rosa, moi boas tardes. Pois como moi ben dices, ao redor das 10 desta mañá nesta conserveiro Dardo da localidade de Caleiro, no concello de Vilanova da Arousa, se producía ou se iniciaba un incendio de gran magnitude. Xa están vendo as miñas costas, todo o hangar onde está esta conserveira está totalmente destruído polas lapas. Un incendio que aínda sigue, como decías, en un primeiro momento a alarma levou a desaloxar as vivendas dos alrededores desta conserveira, aínda que nestes momentos xa se pode decir que o incendio está controlado. Como decía anteriormente, o sinistro empezou ás 10 da mañá. A conserveira da Adaus, situada no concello pontevedrés de Vilanova de Arousa, principiou a arder aproximadamente ás 10 da mañá e as lapas estendiéronse rapidamente por todas as instalacións. No momento de principiar o lume había traballando no seu interior 98 persoas que foron desaloxadas inmediatamente, o que permitiu que non houbera ningún ferido grave. Un cortocircuito na nave central da conserveira foi probablemente a orixe deste incendio, aínda que será na investigación posterior cando se poderán coñecer exactamente as causas do sinistro. Os primeiros en chegar á fábrica foron os bombeiros de Vila García, os que se uniron posteriormente os de Pontevedra e o resto da comarca, pero o lume estendíase con tanta rapidez que tanto o responsable dos efectivos como os propietarios da fábrica decidiron abandonar o seu interior ante o perigo de que puderan producirse víctimas. O menos entramos, cando chegamos, entramos, pero empezamos a botar agua, pero tuvimos que esperar a que viñera bomberos de Pontevedra para espumógeno, pero al final o jefe decidiu de evacuarnos porque ya que estaba todo perdido, entonces esperar mellor a ver como reaccionaba. Unha vez que foron desaloxados os traballadores da conserveira, o seguinte paso foi evacuar as vivendas próximas ante o perigo de que puderan estenderse as lapas ou mesmo estoupar a caldeira da fábrica.
Non, agora parece que xa ardeu o combustible, non estoupou. De todas formas, as casas dos alrededores fixas unha evacuación preventiva e seguimos nela. Non se vai a volver a elas hasta que estemos completamente seguros. Claro, eso é primordial, en eso non vai haber ningún tipo de tal. Parece que a xente colaborou, nadie se opuso, pero inda que se opusieran, habríamos evacuado como fora, inda forza, porque hai que preservar a vida sobre todo. O apoderado da factoría Constante Otero laiábase despois do sinistro da pouca eficacia dos primeiros efectivos que chegaron á zona. Todos voluntarios con moita vontade, pero non profesionalidade. A conserveira foi construída no ano 46 e ata agora non tivera nunca un accidente. As perdas económicas aínda non foron evaluadas, pero desta fábrica que facturaba anualmente 1.500 millóns de pesos, tan só quedarán xa pouco máis que os cimientos. Pois agora imos a conversar para coñecer a situación real nestes momentos, cando son as 3:25 da tarde, de como está o lume que afecta, como decíamos antes, a conserveiro Dardo. Imos a falar con Francisco Madrigal López, bombeiro de Pontevedra. Bueno, a situación podese decir que arestora, que estes momentos da tarde está totalmente controlada, non? Sí, agora está ya todo controlado. Estamos extinguindo unos focos confinados, pero peligro real ya non hai ninguno. Falábase, sobre todo, o maior temor eran os depósitos de fuel, teño entendido que estaban nun lateral da conserveira, non? O sea, xa non hai peligro de que podan producirse estouridos aí, non? Sí, bueno, el depósito de fuel oil é subterráneo e non hai peligro. El peligro estaba en los depósitos que están allí a la izquierda, que son de gasoil, y el riesgo de explosión fue por lo que se hizo evacuar toda la zona contigua. Pero a evacuación das viviendas que están rodeando a esta conserveira, bueno, xa os veciños puderon volver a súas casas, non? Sí, ahora está todo ya normalizado y, como dije anteriormente, la labor es de extinción para extinguir os fuegos confinados que hai, nada máis. O sea, para a tranquilidade dos veciños, decir que aínda que o lume destruiu por completo a conserveira, non hai en absoluto ningún tipo de peligro, non? Nada, peligro real ya non hai ninguno. Canto tempo calculan que pode levar o traballo, ou se pode facer un cálculo real do tempo que pode levar a extinguir por completo este incendio? Pues todo o día, prácticamente. Moitas gracias, e Rosa, isto é todo. Insisto, desde a localidade de Caleiro, no Concello Pontevedrés de Vilanova da Arousa, un incendio que destruiu por completo a conserveiro Dardo. Un incendio que se produciu, que comezou ás 10 da mañá, todo parece indicar que por un cortocircuito eléctrico. Gracias, Ovidio González, e aos demais compañeros trasladados ata Vilanova de Arousa. Bomberos y todos. Que era el fundador usted de la empresa, ¿no? Sí.
Señoras e señores, boas noites. As instalacións da empresa Conservas Dardo en Vilanova de Arousa quedaron totalmente destruídas por un incendio de grandes proporcións originado esta mañá. O lume está controlado, polo que non hai perigo para as vivendas próximas. As perdas materiais son cuantiosas. Afortunadamente, ningún dos 100 traballadores que compoñen o cadro de persoal da factoría se viron afectados. No momento de detectarse o incendio, o Concello decidiu evacuar as vivendas máis próximas a Dardo ante o perigo de que estouraran uns depósitos de combustible. Unha vez que se controlou o lume, os veciños puideron volver aos seus fogares. Polo momento, non se coñecen as causas que originaron o sinistro e as empresas aseguradoras están a avaliar as perdas que rondan os 1.000 millóns de pesetas. Será a nosa primeira información que lles ofreceremos completa despois dos titulares. Os británicos queren volver comprar as licencias de pesca comunitarias que lles permitan pescar de novo nos diferentes caladoiros da súa zona. A oferta propoñerase o venres e afectará a 85 barcos galegos.
A delegación comercial que viaxou a Irán, encabezada polo presidente da Xunta, regresou a Galicia. Manuel Fraga destacou os logros obtidos en materia pesqueira e as posibilidades de ampliar os acordos coa República Islámica. O Tribunal Supremo confirma que os veciños de Sanxurxo de Sacos, no Concello de Cotobade, son os propietarios da Carballeira de Sanxusto. A Igrexa deberá pagar as costas do proceso judicial. A medicina galega dá un paso máis na incorporación da informática á cirurxía. O novo sistema permitirá que o ordenador ofreza unha imaxe completa en tres dimensións do órgano que se vai intervir. O Ministerio de Industria comezou a negociar coas tres autonomías nas que traballan os 26.000 mineiros afectados pola liberalización dos prezos do carbón. A Nacional Sexta segue a rexistrar cortes de tráfico protagonizados polos folguistas. Os países dispostos a participar na forza de intervención do Zaire avaliarán o próximo xoves a conveniencia de enviar soldados á zona ante o retorno masivo de refugiados a Ruanda. Fernando Santos lembra o carácter benéfico do partido contra a droga e afirma que non ten problemas para compartir con Fernando Vázquez a dirección do combinado dos equipos galegos. Os propietarios da conserveira Dardo avaliaron en 1.000 millóns de pesetas as perdas producidas polo incendio que hoxe destruiu totalmente a fábrica que tiñan en Caleiro, no concello pontevedrés de Vilanova de Arousa. Arestora continúan as tarefas de extinción do lume, aínda que, dende primeiras horas da tarde, xa non existe risco para as vivendas próximas que tiveron que ser desaloxadas pola mañá. A conserveira Dardo continuou ardendo durante toda a tarde, aínda que os efectivos do Corpo de Bombeiros controlaron xa a primeira hora a situación, unha vez que quedou destruída prácticamente a estrutura principal da fábrica. De momento descoñécense as causas do sinistro, aínda que todo apunta a que o lume principiou a causa dun cortocircuito na nave principal. As perdas ocasionadas polo incendio calculanse en aproximadamente 1.000 millóns de pesetas, segundo indicou o apoderado da fábrica, Constante Otero, membro tamén da familia propietaria da conserveira. Os peritos das compañías aseguradoras desplazáronse non obstante pola tarde ata estas instalacións para poder dar nos vindeiros días unha cifra exacta. O lume destruiu tanto a fábrica como o almacén principal e un primeiro exame revelou xa que as lapas comezaron a máquina de retirar as vísceras das sardiñas. Esta empresa conserveira fundouse no ano 46 e estaba nestas instalacións dende 1988. Nunca tivera un accidente, dedicábase ás conservas de peixe que envasaba coa marca Dardo e Ovidio para a súa distribución nacional e tamén para a exportación. A súa facturación anual superaba os 1.500 millóns de pesetas. A pretensión dos propietarios é agora tratar de reconstruir a conserveira e evitar así deixarse en traballo a máis dun cento de persoas. A decisión non está aínda tomada e dependerá das valoracións que realicen as compañías aseguradoras. O lume comezou arredor das 10 da mañá. Dúas horas despois, Conservas Dardo era pouco máis ca un terreo cheo de cascallos. Os responsables da empresa criticaron logo o feito de que os primeiros bombeiros que actuaron foron os voluntarios de Vilanova con máis vontade ca medios. Centos de persoas achegáronse ás instalacións nas que Conservas Dardo envasaba un mexillón desde 1946, nun intento inútil de parar as lapas que desde as 10 da mañá estragaban a empresa de Vilanova de Arousa. As primeiras forzas antiincendios que chegaron ao lugar do sinistro foron os bombeiros voluntarios de Vilanova, que pouco puderon facer para impedir o avance do lume. Responsables da empresa criticaron logo o feito de que os primeiros en chegar foran voluntarios, con boa vontade pero faltos de medios e de profesionalidade. En Conservas Dardo había no momento do incendio 98 persoas, entre que sobre este punto hai varias versións. Algunhas fontes informantes falan de que na fábrica traballaban habitualmente 200 persoas, mentres que os responsables da industria falan de 100. En calquera caso, os traballadores foron evacuados nos primeiros momentos. Ao lugar do incendio chegaron logo bombeiros de Pontevedra e doutros lugares da comarca, que se tiveron que limitar a controlar o lume para evitar que afectase ás casas dos arredores e a uns depósitos de combustible.